Era temido, o silencio da Xunta presaxaba o que veu a confirmar o propio Feijóo. Nin a Mariña nin Monforte terán unha área de xestión integrada propia, o que significa que ambos hospitais dependerán de Lugo. A noticia caeu como un xarrón de auga fría na comarca monfortina. Entonces, ¿cómo nos sentimos? Engañados, traicionados e moi defraudados, lógicamente. Botan a vista atrás e lembran a palabra do presidente galego tras a multitudinaria manifestación do 2010 en defensa da autonomía sanitaria, a maior que se viviu nunca na comarca. Nos asegurou de todas as maneiras e por 3 veces dixo que non íbamos a depender de Lugo. Pero que vai a supor depender de Lugo? Os sanitarios o teñen claro. Se van a perder servizos, vamos a pasar a depender de Lugo e entón, lóxicamente, o prioritario vai ser o Hospital de Lugo e en segundo plano vai quedar o Hospital de Monforte. Isto non vai ser nin un ano nin en dous, pero isto vai ir pouco